Acabo de encontrar un bichejo que é moi común nas cebolas e voulo enseñar. É moi probable que vos encontredes isto en unha cebola. Vedes que está como furada e está roída. Non hai que deixalo estar. O sea, ti ves unha rama dunha cebola que ten furados e en dentro estouche segura casi ao 100% de que en dentro hai un gusano. É moi parecido a unha lagarta, a que é a mariposa da col, pero non é da mariposa da col. Esta produce un tipo de polilla que é específica das cebolas, o sea, un tipo de mariposiña castaña que pon os ovos e entra para dentro e está aquí dentro comendo. Na podemos deixar estar. A planta non lle vai a pasar nada porque lle quitedes o laso que está comido. Pero tamén podedes miralo a contraluz e onde este o gusano aplastar. E xa está. Voulo enseñar. Védelo. Sempre está aí. E se non está en esta, podeche pasar po laso da cebola do lado. Por iso é importante quitalo. Este bichejo non é que lle faga moito mal á cebola, pero se se encapsula e fai a metamorfosis e se transforma outra vez en polilla, en unha pequena bolboreta castaña cativa, pois vai a poñer moitos máis ovos aquí nas cebolas e dalle tempo no mesmo ciclo a facer ao mellor 2 ou 3 generacións. Entón sí que pode ser un problema. Xa hai que quitalos. Foi un manjar.